A familia Rocafort iniciou no 2011 o expediente expropiatorio dunha parcela da Rúa das Cunchas solicitando ao Concello unha indemnización de máis de 45 millóns de euros. Un terreo polo que o Xurado de Expropiación de Galicia fixou un xustiprezo de 4 millóns de euros. Despois de varias sentenzas en contra nas diferentes instancias xurídicas, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia falla a favor da familia Rocafort e impón unha indemnización ao Concello de preto de 10 millóns de euros. Unha cantidade que supón máis do doble da valoración feita polo Xurado de Expropiación de Galicia, que, como recordarán, é de 4,2 millóns de euros. Unha sentencia que respetamos, pero que non podemos compartir nin entender. Os Rocafort reclaman a contía correspondente á expropiación dunha parcela de 1.750 metros cadrados e os 728 metros cadrados dos viais. A sentenza valora o metro cadrado en máis de 3.000 euros, a diferencia do Xurado de Expropiación que a fixaba en 1.638. Dende o Concello respetan a decisión, pero cualifican de incomprensible. Consta entender certas cuestións, que exista tanta diferencia entre a valoración do Xurado de Expropiación de Galicia, que é de 1.638 euros metro cadrado, e a valoración do perito que sirve de base á sentencia, que é de 3.837 euros metro cadrado. Segundo o Concello, a familia Rocafort construíu unha zona de edificios, 9 dos cales teñen a súa entrada pola Rúa das Cunchas. Dende o goberno local non entenden como é posible que se autorizase a construción destes edificios se só tiñan acceso por unha vía privada. É incomprensible para calquera, pero para un veciño de Sanxenxo moito máis, que a Rúa das Cunchas, un vial que foi aberto pola propia familia para dar acceso a todos os seus edificios, hoxe en día sexa un espacio privado. Ademais, se fose así, como é posible que lle vendesen unha parcela nos anos 80 a un terceiro para construir un edificio que únicamente ten a súa entrada pola Rúa das Cunchas? O Concello ten 30 días para recorrer a sentenza. Dende o goberno local adiantaron que xa están traballando para apelala.